Estamos encantadas de estar. Hombre, Jorge, mira, que tal? Como estás? Que escribides? Están no catecismo ou algo, non sei. Que están aí facendo aí? Moi boas. Apuntando que? E Paco Lodeiro non ven. Igual está disfrazado por aí, xa Ai, vería. Dios, e a chavala, ahora cambiaron. É esa, muller. Estás disfrazada. Pero blanqueaches, pero como é iso? É que na televisión sal morenaza. Sales morena, pero. É que vai moito ao Ézaro tomar o sol. Que dis? E hai moito nudismo no Ézaro. E un día vin alí unha régola deles nudistas. En donde? O día que viñeron unhas bicicletas. Ai, sí. Estaba a xente que botaba por fora. Ai, aquel día. Din que é pa ver deporte, pero a xente estaba borracha, me digo. Ah, bueno, eso era Dios moi. mío. Bueno, pois a verdade é que estamos encantadas de estar aquí, de verdad, eh? Non contábamos nós con un día tan bueno, eh? No, foi parando, que pensamos que se iba a poñer a peor, eh? Sí, sí, que pola mañá tiveron que amarrar esto, eh? Que quería voar, eh? E sodes todos de aquí do ayuntamiento? Que vides de Vimianzo algún, no? No? Porque en Vimianzo o entroido é máis cativo. Sí. Ah, Eu vou metindo pa quedar ben, non? Ah, vale, vale. Sí, bueno, E pero. cuidado, en Baio aínda é peor, eh? Está Jorge, mira aí que di que no, pero. Bueno, pois iso, de verdad, que estamos encantadas de estar aquí no Entroido. Ai, Dios mío, o cruceiro está torcido. ¿Dónde está? Vamos a poñer tanto nel. A ver se vai pasar como ao noso. Alí en Ardebullo pasou, Dios mío. Iso. Acórdaste cando bateu Carmucha contra el? Acórdome. Bateu de cabeza, eh? Sí, estaba bueno, ela estaba de celebración. Foi Foi así. cando ganou España a Eurocopa. Sí. A primeira. Que divertido, eh? Dios mío, puxo a camiseta ela así por riba e fixo a avioneta e espetouse contra o cruceiro. E bateu e caeu o Cristo que non puido botar as más, eh? O Cristo iba de frente e non. Oye, claro, normal, eh. Ah, Dios, na flor os dentes todos. Bueno. Pois se dis a Virgen que aínda vai así. Se caera do lado da Virgen, se caera do lado do Cristo, e o Cristo. En na flor dentes como a min. Bueno, cala a boca, muller, que eso tampouco non. Bueno, pois nada, eso, que estamos encantadas de estar aquí en Dumbría, de verdad, que canto tempo facía que non viñamos, de Eu verdad. tiña ganas de vir de conocer ao alcalde. Eh? Onde está o alcalde? Pa que queres conocerte o alcalde, muller? Leva 30 anos. E eu quero un deses, me cago en la Hombre. Bueno, cala a boca, aquí tampouco non está ahora así A ver onde está o alcalde, si ten un sobre pa min. Pero, muller, pero que iso non vai así tampouco. É dos outros, logo. Claro, é que é dos outros. Vaya mierda, que non quero saber nada. Se fora dos bos. Bueno, muller. Bueno, pois nada, eso, que estamos encantadas de estar aquí no Entroido e nada, disculpade que viñéramos con un pouco de retraso, que viñemos. Bueno, viñamos apuradas, pero. Mal perdímonos algo, eh? Bueno, cala a boca, muller. Perdímonos, fomos a Berdoias dar unha volta. Bueno. Sí, porque dixemos por aquí atallas. E o cara, tuvemos que volver para atrás. Pero bueno, ahora pasou nada, xa estamos aquí. Ah, que pasou, bueno, pasou que estaba granizando fuerte, verdad? Bueno, E pa vir na moto, menos mal que collemos un traxe de aujas. Claro, pero claro, nos vamos en todos os lados que imos en vestido, ¿no? Sempre. E aquí tamén. Claro, e aquí tamén viñemos e Collemos uns traxes de aujas dos peregrinos. Aquí e que va, agarramos la chica a boca, ¿eh? Desta lona, como chama esto de coiro? Lona. Lona. E viñamos na moto perfectamente, eh? Perfectamente, aparte ahora tedes unha carreteraza pa vir pa aquí. Moi buena, eh? Buena, eh? Buena. Sobre todo hasta Coristanco, despois non é tan boa, Bueno, pero hasta Coristanco. Coristanco. É Coristanco. É donde está o Carrefour. Donde sales da autopista tan buena que vén da Coruña. Iso é unha autopista, eh? E o demais son caralladas, eh? A Coruña conocedes, no? Onde está a Marineda? Conocedes? Dádevos de cuenta. Dádevos de conta, non? Hai que ir alí a propósito. A Coruña no final de todo. Sí, no. Mas pa alá non se pode ir. Fostes algunha vez ao Marineda? En la vería, a Aínda Marineda. traballará algún de aquí alí. Seguro. Sí, porque hai moi. Que aí vai. Que pasou? Saliu unha antena do teléfono, me cago na. Pero poñei, que se non non se funciona. Aí está. Iso, aí está. Perdón, xa está. Bueno, pois iso, nos viñamos de alá, vimos. Cobran por vir que manda carallo, que de curvas que ten, eh? Sí, verdad. Iso ten unha de curvas porque, bueno, iso é verdad que debeu de ser así, o ingeniero tiña leiras aos lados do trazado original que era recto, ¿no? E foi collendo así, bueno, foi collendo por todos os lados. Ou soltaron un burro que iba cheo e viña o burro facendo curvas, mi madre. É como ir a Barcelona ao parque de atraccións. O Dragon Khan. Oh, sí. E así pajas. Bueno. Hai que ter cuidado. E despois viñamos desde Coristanco, que paramos no Carrefour. Carallo, ahora puxeron vos Carrefour alí. Vos ides ao Carrefour alí ou ides a C al centro comercial? No, pero... Vais a C al centro comercial? Sí. Porque C, cuidado, eh. Corcubión no, que es más cativo, pero C... No, C está moi ben. Vienen a veranear todos aí, eh? Sí, vas tomar algo, sí. vas ao Mac Rober a tomar algo. A dónde? Ao Mac Rober. Mac Rober. Sí. E bueno, pois... Daríache cartos por dicirlo aquí. Dicir así. 200 euros, sí, vai, claro. Mac Rober, sí. Pois non viñemos todo recto. Salímonos en algunha salida antes, me dixeron Dumbría antes de chegar hacia a esquerda. E claro, nos fomos collendo todas, pero bueno, al final chegamos. Desde Coristanco, Baio, todo fomos collendo á esquerda e volvendo para atrás. Pero está ben señalizado aí abaixo. Está moi ben, aí xa hai un cartel, non? Grande de Dumbría. Así pa aquí, pa esquerda, e dixemos, ah, si é pa esquerda debe ser aquí. Engancha la autovía que ven hasta aquí e chapó. E chapó, de verdad. Por eso viñamos algo tarde, disculparnos. Disculpádenos. Aparte pasounos un detalle que cuidado. Cala a boca, que iso que non é pa contar, eh? Iso non é pa contar, muller. É pa contar, bueno, muller. E nada, e aí estivemos na casa do cura que... Donde? Ai, donde nos... Bueno, iso non era pa contar, verdad? Donde nos cambiamos é a casa do cura. Claro. E había tres camas. Eu tampouco entendí. Non serán pa nós. Eu non o entendí. Pero o cura sei que non vive aquí. Que me dis? Sei que vive en Camariñas. Oi, non eu. En Camariñas? Pero que fai en Camariñas? Bueno, eu non entendo nada. Terá algunha sobriña. Home, non creo, home, va, pode ser que teña algunha, que sei. Sí. Bueno. Se ten irmá, sí. Bueno, pois nada, O cura, ve o cura. Estaba aí, había... Donde está o cura? Debe ser É aquel. aquel. É usted? Moi ben. Moi ben. Ten tres parroquias, non se mata moito No, tampouco. no, a verdad que no. Dixeron, ten No, tres porque parroquias. o noso dalao que temos nós en Ardibuyo, Padre Nicanor, ten sete, eh? Sete parroquias. Sete parroquias. Pilla cada borrachero os domingos, Dios mío. Sí, eso é moito, eso a verdade é que meu pobriño, el está sempre... Que ahora, antes no, que cada cura era pa unha parroquia, sí, bueno. Pois respetaban, pero que ahora hoxe en día, pois nada, os curas collen e danlle parroquias e... Como este don padre. Danlle parroquias e é unha profesión de riesgo. Claro. Que incita ao alcoholismo. Totalmente. Sabes? Porque nós, por exemplo, o padre Nicanor pasou moi mal unha temporada, eh? Mal, mal, mal. O viño non lle chegaba nada. No, el daba xa as misas, bueno, pero iso non é nin Daba as misas con JB. Sí. E claro, el dicía, eu daba as misas con JB porque xa o din as iniciales, Jesús vive. Jesús vive e bebe, desgraciado. Pero nós querémoslle moito, verdad? Nós queremos, a verdade é que o padre Nicanor, no, nós aquí contámoslo así como de bromas, pero nós querémoslle moito padre Nicanor, porque el mirou moito por nós, pa nós é como un pai, de verdad, porque Será como un padriño, muller, tampouco. Un padriño xa, muller, pero Unha persona que nos cuida. Que nos cuida, querémoslle moito porque Nós somos 13 irmás. 13. Somos as fillas da conixa. Sí. E lle chaman a mamá a conixa porque ten os dentes grandes, este dirían. E nós somos 13 e ela é a Nucha é a máis maior de todas as irmás. Sí, son eu a máis maior. 2 anos antes de nacer Nucha morreu papá. Pa descanse. E entonces o cura sempre tuvo alí po que fixo falta. Sempre. Sempre dándonos apoio e cariño. Sí. Apoyábase sobre todo en mamá. Sí, bueno, sí, a verdad que Apoyouse moito, eh? Sí. Sí, é verdad que sí. Mamá tamén é moi boa persona, eh? No, Mamá, témola, hai que tela nun pedestal. A verdade é que sí, é unha santa, por eso. Non é porque sea unha santa, hai que tela en alto, que se baixa ben o cura e clic, clic, clic. Hai que tela en alto, sí, é verdad. Bueno, o que vos estábamos dicindo, viñemos algo así un pouco de retraso e están Bueno, as comparsas pero cala a boca, esperando. non andes iso que teñen que subir. Están. Cando estén as comparsas preparadas, avisarnos, eh? Que? Cando nos te Ah, vin unha comparsa agora. Ah. Nós imos cantar un par de cancións e Nós cantamos un par de cancións e vos subide cando queirades, eh? Vos dicides. E viña... Con que? Pero que? Pero vamos que non podemos cantar agora. Ah, de bailar é ao final. Bo, pois, bueno. Bueno, pois cantamos despois e vamos cantar unha canción que non sei Como por que. vamos facer un concierto. Claro, bueno, pois Temos 70 e tantos temas. É pena que non haxa unha barra para tomar uns cubarillos, eh? Bueno, a verdade que sí. Non sei como aguantará esta xente hasta o final. No, mira, podemos facer unha cousa. Deixamos que suban as da comparsa Sí. e cantamos despois. Xa está, pero temos que decir porque chegamos tarde. Contámoslo despois. No, pero si non temos que contalo, muller que deixamos que suban eles e despois é eso. Sí. Bueno, claro, cantamos, que porque vimos, non vimos pa contar aquí nada. Ah, bueno, vale. Xa, volvemos Bueno, dentro. tedes os papeles listos, Jorge. Apuntastes o de antes. Ah, Víctor xa xurjo antes, carallo. Carambas. E viñeche sin o colgareixo do pescozo, desgraciado. Eh? E as camisetas de colores, eh? Quería te ver hoxe manga cuarta e co Caramba, collarixo e así aquí. co peito así ao aire. Íbache sudar o peito hoxe, Jorge. Bueno, daquela deixamos que suban a comparsa. Viña, sí, claro, claro. Ti dime ti, que eu non teño reloj. Sí, claro, no, eu non te digo nada que está dicindo aí. E los ratos. Un pouco de ratibrón aquí, me cago en. Cala a boca, muller. Que mira un pito. Bueno, pois nada, nós subimos ahora, eh? Nos vimos ahora que ven ahora unha comparsa. A ver, por favor, o da moto que ten ali a luz encendida, apaga. Que moto, muller? Aquela de diante que me está facendo reflectación nas gafas. Pero que é un foco, muller. Que foco, muller? É un foco, é un cañón. Que é meu cañón? Un cañón, aí, aí. E estamos apuntando a nós, muller. Que dis? Bueno, nos vimos ahora, eh? Vimos ahora volver, non marchedes, que aínda vimos agora, eh? Nos vimos ahora a cantar, que é po que vimos. E ahora... Non ten que subir o presentador. No. O presentador sube ahora. Sube, por favor, que non te vimos aínda. González. E ben, mira, Dios bueno. mío, pero que homazo. Bueno, esto hai que denuncialo, pero ahora mismo, eh? Pero esto... O home sempre enriba da muller. Como ten que ser? Bueno, Queríamos comentar un detalle. Sí. Vos sabedes que tendes familia en Dumbría? En Dumbría? Sí. No, non sabíamos. Extráñame ben, porque sendo 13 fillas. Pois no Ézaro hai unha condesa. Ai, Está aí, mirache pa ese lado. No, está por aí. Por aí escoitouse. E dixo ela, saludarán da miña parte, que son familiares meus. Chámanlle Lela. Lela. Da condesa. Ah, bueno, pois despois xa un saludo, eh? É verdade ou non é verdade? É verdad. Mira que casualidade, sí, señor. Ah, pois mira, podemos vir no verán á túa casa, Efectivamente. Dástele cuenta como se os parentescos como... Pois a verdade é que non quero, é que isto da familia é unha cousa que... Que antes ao non haber televisión había moita máis conexión. No, é que eso dos dentes grandes está moi extendido. É verdade, é verdade. Bueno, un aplauso para as condesas.